Como foi o pasado e ata o presente de Blogaliza? Bueno, pois Blogaliza comezou como un proxecto de xente de aquí e de acolá que dixeron os blogs, o blogomillo, tal, cada día hai máis blogs, cada día aparecen blogs, naqueles primeiros tempos que xurdían blogs interesantes todos os días. Pensouse que sería interesante ter unha lista de todos os blogs en galego que iban aparecendo en algún sitio, non? Blogaliza.org, pois parecía blogs de Galiza, non? Unha cousa ben acaída. Entón, eso, comezouse cun listado manual no que incorporábamos, se incorporaban cada un dos blogs que iban aparecendo. Había diversas fontes, había xente que estaba facendo isto de varias formas diferentes e foi así a cousa. Foi manual, voluntarioso e pouco a pouco. Chegados un día que coincidimos nunhas xornadas en Santiago, pois alguén aquí presente dixo: sabes que hai unha versión multiusuario de WordPress? Vamos a probar, pumba. E ao día seguinte tiñamos 60 ou 70 blogs creados xa e funcionando no sistema. Entón xa era inevitable adicarse ao hosting de blogs. E despois, cando xa a dimensión do listado do número de blogs no sistema e fora foi collendo unha dimensión, unha cantidade, había que automatizar a recolleita de novos blogs porque xa era inalcanzable. Foron aqueles tempos de que se empezou a falar de que o blogomillo estaba morto ou vivo, de que se había máis blogs, que se había un relevo xeracional, todas estas cousas. Entón, o listado automático, o listador automatizado, o que fai é que recorre toda a lista de blogs que temos, de primeiro ao último, comproba todos os enlaces que teñen eses blogs, visita eses enlaces e en eses sitios, nesas outras páxinas, comproba se son blogs e comproba se están en galego. Unhas sinxelas ferramentas lingüísticas permiten saber automáticamente e con unha certa probabilidade de acertar se un texto dado está en galego ou non. Empregamos agora dúas ferramentas diferentes, unha propia e así bastante, bueno, de andar por casa, que busca unha serie de palabras clave que só existen en galego, e outra que son as ferramentas de idioma de Google que teñen unhas APIs públicas, uns protocolos de acceso públicos que a partir de un texto nos dan cunha marxe de erro bastante pequena en que lingua están escritas. Entón, cruzando os dous resultados, pois obtemos unha lista de blogs novos que están en galego, non? Son os pendentes que víamos antes, non? Eso é o que facemos a día de hoxe. Damos servicios de hosting, damos os listados e, bueno, tentamos que o potencial de autorreferencia, ou como se lle queira chamar, de verse a xente agrupada nun sitio, pois permita que a xente faga outras cousas máis, aparte do que fai de escribir no seu blog. Entón, bueno, tentamos que eso chegue ás redes sociais, onde a xente pasa a facer máis ou menos frivolidade, e tentamos que eso teña algún tipo de visibilidade tamén no mundo real, non? Tentamos que os blogs sexan máis que simple medio de expresión personal. Bueno, o que falábamos antes, a etiquetaxe do blogomillo é un traballo que está constantemente pendente, constantemente por rematar, porque cando o noso trebello automático, que chamamos a araña, fai o seu traballo, aparecen 400 ou 300 blogs novos de cada volta. Entón, acumulase o traballo. Entón, pois, o que vos decía, necesitamos de traballo colectivo e necesitamos de voluntariado. Así que, volvo a decir, se tedes horas, sería interesante que cambiáramos créditos. Porque seguro que así atopábamos. E despois, todo isto ten uns custes, claro, lóxicamente, estamos falando dun proxecto voluntariado, un proxecto de actividade na rede. Bueno, pois, detrás de Blogaliza, ou para darlle continuidade a Blogaliza, acabou por xurdir unha empresa. A empresa chamase Algueirada e é quen se fai cargo dos custes que supón manter un hosting de blogs cos números que vos acabo de comentar.
Os custos de Blogaliza, realmente o que é a infraestructura, tal como están hoxe en día as máquinas, o ancho de banda e ese tipo de servizos tecnolóxicos, son relativamente baixos. Pero os custes persoais de tempo adicado, etc., pois son considerablemente altos, porque gástase máis tempo en xestionar a intervención e a participación da xente que en xestionar o sitio no que participan, de acordo? Entón, aí sí que hai uns custes considerables. Entón, bueno, de un proxecto amateur totalmente de balde, pois fomos vendo que había algunhas das cousas que facíamos que se podían cobrar, ou que de feito nos querían pagar por esas cousas que estábamos a facer. Entón, empezamos a vender servizos, a dar servizos, e, bueno, así foi que cristalizou o proxecto e hoxe en día, pois, en eso estamos traballando. Sobre as infraestructuras, non sei se sodes moi de perfil tecnolóxico ou non, non sei se vos vou así falar de cousas demasiado esotéricas, pero, bueno, como é, digamos que unha parte importante, non quero deixar que quede atrás. As nosas máquinas, ou seja, as máquinas de Blogaliza, están en Nuremberg, neste sitio. Son servidores como eses, non son eses mismos, pero, bueno, prácticamente iguais. Bueno, máquinas bastante grandes, dúas máquinas especializadas, unha que leva as bases de datos e outra que leva o servidor web, o frontal de Apache, e que teñen unha configuración feita exprofeso para nós. Fixémoslle uns cambios de configuración específicos para teren conectividade entre elas e para teren servizos de copia de seguridade, bueno, pois a maiores do que se daba como cousa por defecto. Mantemos eso, as dúas máquinas 24/7 e, ademais, mantemos copias de seguridade fora de Europa. Nos servicios na nube de Amazon, non sei se vos soan, esta xente, Amazon, son o principal proveedor hoxe en día de servicios de computación na nube, non? Que se chama, que é que eu quero ter unha máquina funcionando agora dentro de 10 minutos, un servidor para montar unha web, vou aí, doulle un botón, doulle outro botón, doulle outro botón e en aproximadamente 5 minutos teño un servidor funcionando, atendendo traballo, atendendo carga, de acordo? Ademais de eso, do que é computación en sí, tamén alugan ou, bueno, venden espazo para meter cousas. Entón, nese espazo para meter cousas é onde temos as copias de seguridade do sistema. Facemos copia diaria, tanto das bases de datos como de toda a xerarquía web, de todos os usuarios, e os levamos a, creo que están en California, creo, onde temos as copias de seguridade, e entón aí chegan todos os días, todas as noites, mellor. No que é o traballo diario, estos son as gráficas de carga dos dous servidores, estes que vos dicía, en tempo real, vamos, as últimas 24 horas, os momentos que máis traballaron e os momentos que menos traballaron. O de arriba é o frontal web e o de abaixo é a base de datos. A base de datos, como vedes, mantense constantemente nun nivel, bueno, razonable, e ao chegar a noite, despois das 2 da mañán, sube a carga cun pico ao final dese período, contra as 7 da mañán. Iso é cando fai as copias de seguridade. Quero dicir que o traballo máis intenso das nosas máquinas é cando facemos a copia de seguridade da base de datos. Vedes aí os picos de carga. Bueno, pois isto é sobre infraestructuras. E despois, aparte de ter as gráficas e de ter